A Festa da Auga deste 2026 foi máis multitudinaria, máis tranquila e con máis persoas participando nos actos durante o día. Este é o balance que fai o Concello de Vilagarcía da súa festa máis importante do ano. Calculan que o domingo houbo na vila máis de 35.000 persoas. Que tal? Moi boa noite. De feito, a deste ano xa se considera unha das máis multitudinarias da historia da Festa da Auga. De seguido ampliamos antes titulares. Os traballadores de Gadis e Freud secundaron maioritariamente a folga convocada os días 15, 16 e 17. Esixen melloras salariais e libranzas. Dobre homenaxe a Alexandre Bóveda co gallo do Día da Galiza Mártir. Ademais do acto no Monumento da Caeira, o Museo de Pontevedra colleu a entrega dunhas cascas do Piñeiro fronte ao que foi fusilado. O BNG demanda o arranxo da pasarela de madeira da praia da Corna. Esixen tamén o acondicionamento do camiño de acceso ao areal. O cabalo protagonista da fin de semana no Concello de Meis. Centos de persoas asistiron á Festa do Cabalo con exhibicións, competicións e feira. Cambados e a empresa Ozo Aventura organizan unha andaina solidaria para recadar fondos a favor de Kogami. Será este sábado 22 de agosto. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos agora a información sobre o balance que deixa a Festa da Auga de Vilagarcía deste 2026. Máis de 35.000 persoas participaron onte en Vilagarcía da Festa da Auga. A vila encheuse ata a bandeira para celebrar a cita máis multitudinaria do seu calendario, na que xa se considera unha das edicións con máis afluencia de xente dende os seus inicios, hai case 50 anos. A festa transcorreu ademais con tranquilidade. Segundo datos do Concello, entre as 9 da mañá e as 4 da tarde, o posto de socorro habilitado na Praza da Peixería realizou 17 intervencións, das cales 8 requiriron traslados en ambulancia aos servizos de urxencias de PAC e hospital. As restantes atendéronse no punto por non revestir gravidade. A causa principal das actuacións foron intoxicacións etílicas e consumo doutras substancias, sendo minoritarias as motivadas por cortes e contusións leves producidas por caídas. A incidencia máis destacable da mañá foi a dun varón visiblemente alterado que se puxo agresivo no posto de socorro onde ia ser atendido e que logo intentou autolesionarse. Foi reducido pola policía, sedado polo persoal médico e trasladado ao Salnés. A actual edición da Festa da Auga foi valorada polo goberno local de forma satisfactoria debido ao poder de convocatoria, pero especialmente polo bo clima no que se desenvolveu. O Executivo destaca de xeito moi especial que siga a alza a tendencia iniciada hai xa uns anos de recuperar o carácter familiar e lúdico co que naceu esta celebración popular e espontánea hai case 50 anos. De feito, os responsables do operativo de seguridade volveron constatar este ano que houbo menos afluencia de xente durante a madrugada previa ao día 16 e que pola contra aumentou a participación nos actos da mañá. Pola súa banda, dende a xerencia da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés informan de que durante a Festa da Auga o PAC de Vilagarcía asumiu 492 urxencias. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
Controlado un incendio forestal en Lousame tras calcinar unha superficie dunhas 30 hectáreas na parroquia de Lesende. O lume iniciábase a tarde do pasado venres e estendeuse con rapidez por mor do forte vento e das altas temperaturas. No operativo de extinción participaron ata o momento 2 técnicos, 21 axentes, 32 brigadas, 24 motobombas, 3 PAS, unha unidade técnica de apoio, 9 helicópteros e 4 avións. Preto das 9 desta mañá, a Consellería de Medio Rural daba por controlado o lume. Dende o Departamento Autonómico lembran que a cidadanía ten a súa disposición o número de teléfono 085 e a aplicación a lume para avisar dos posibles focos de incendio detectados. Os traballadores de Gadis e Froiz da provincia da Coruña seguen en pé de guerra para conseguir que as súas demandas sexan atendidas polas empresas. Coa folga convocada durante os días 15, 16 e 17 seguen a presionar para mellorar as condicións laborais dos traballadores con subas salariais e medidas que favorezan a conciliación. Folga en Gadis e Froiz da provincia da Coruña, onde traballadores e empresas seguen sen achegar posturas. Os empregados secundaron maioritariamente as 3 xornadas de paro convocadas polos sindicatos. Está indo a traballar a xente de contratos de verán, algún encargado e nada. Debe de haber ahora mismo nesta tienda dentro igual 12 persoas ou así. Pretenden con estas protestas facer escoitar a súa voz na negociación dun novo convenio que mellore as súas condicións laborais. Salario e tempo tamén, queremos ter algún sábado libre, queremos, dende logo, bueno, xa comentábamos outras veces, temos un salario prácticamente salario mínimo, vale? Estamos por debaixo das compañeiras que traballan, por exemplo, ao outro lado da ría, en Vilagarcía, en Cesures ou tal, e entón, home, nós queremos que ya hai que dar unha solución ao salario. E, bueno, logo temos algún outro tipo tamén de reclamacións importantes tamén, como antiguidade e as demais. Polo momento apenas se teñen producido avances na negociación, a pesar de que os sindicatos rebaixaron sustancialmente as súas peticións, polo que non dubidarán en seguir presionando a través de novos paros e medidas de protesta. Algún pequeno avance, pero totalmente insuficiente, logo das exitosas xornadas de folga que tivemos, que todas está tendo un seguimento moi maioritario, e os avances Gadis e Froiz, neste caso, se pechan totalmente en banda. É algo que nos preocupa porque a xente está notando a falta de produtos nas tendas e demais, entón, bueno, queren bloquear o conflito, non queren resolver e nós evidentemente seguiremos reclamando os nosos dereitos, vamos. O único avance que houve foi o que nós fixemos, rebaixando as nosas pretensións para intentar resolver a situación e chegar a un acordo, pero nin así foi posible. Queren nos dar migallas, entón desde os sindicatos non queren e os traballadores tampouco. A espera de concretar as datas das novas xornadas de folga, os traballadores destacan tamén o apoio social con que contan as súas protestas e mesmo a solidariedade dos clientes que tamén se suman ao paro sen acudir a mercar. Hoxe, 17 de agosto, o monumento en memoria de Alexandre Bóveda na Caeira, en Poio, volveuse converter nun dos puntos centrais da conmemoración do Día da Galiza Mártir. Nun acto organizado polo Concello poiense, o seu alcalde Ángel Moldes asegurou defender a memoria e a dignidade. Mellor din non mover, non enredar. Mellor con sentidiño enterrar o pasado. Canto menos se saiba, mellor. Ben que lles gustaría unha Galiza de mortos sen asasinos. Non hai maior baixeza que silenciarlle ao pobo a intensidade da dignidade das e dos seus mártires. Comezan oficialmente esta data como o Día da Galiza Mártir. A memoria demanda de políticas públicas, de a verdade e de verdade. En verdade, en xusticia e en reparación. E na Galicia, esa materia sigue pendente, incluso incumplindo a legislación. Desde Poio, o mensaxe que se quere mandar é claro. Condeamos calquer tipo de dictadura. Todas, e repito, todas. Condeamos calquer feito donde non se respete a democracia. Defendemos a memoria
e, sobre todo, defendemos a dignidade. Tras os discursos, a Fundación Alexandre Bóveda fixo entrega do Premio Galicia Mártir, que este ano recaeu no Instituto de Estudos Agrarios Mártires de Sobredo, galardón que recolleu Marga Doval. Tamén se realizou a tradicional ofrenda floral ante o monumento en recordo de Bóveda por parte de diferentes entidades e institucións. O acto pechou coa interpretación do himno galego a cargo da Escola de Música Tradicional de Poio. O Museo de Pontevedra homenaxeou tamén hoxe a Alexandre Bóveda cando se cumpren 90 anos do seu fusilamento. E fixo, como non podía ser doutro xeito, o pé da derradeira eleición do mestre, o cadro que Castelao pintou na súa honra. Súa filla Amalia Bóveda foi encargada de depositar diante da peza cascas da madeira do piñeiro ante o que foi asasinado seu pai. Os restos desta árbore levaban décadas na súa familia despois de que súa nai e viúva de Bóveda, Amalia Álvarez, os conservara durante anos. No marco deste acto, organizado polo Museo de Pontevedra en colaboración coa Fundación Alexandre Bóveda e a Fundación Castelao, houbo tamén cabida para a reclamación. O presidente da entidade que protexe a figura de Bóveda, David Otero, insistiu en reivindicar que este 17 de agosto sexa institucionalizado como Día da Galiza Mártir. Ese piñeiro foi a última testemunha da súa firmeza. Amparou o seu último alento e recolleu a sangue de un cidadán que soñou para nós un futuro de xustiza, cultura e liberdade. Depositamos este anático de historia non como un tributo ao rencor, sino como un acto de amor, reparación, esperanza e reivindicación. E da loita por manter viva a memoria e defender a terra pola que os mártires o deron todo. Hai uns anos, non tantos, tamén era impensable ver nun acto como este alguén do meu partido. Hoxe estamos aquí, estamos neste acto que se celebra no Museo de Pontevedra, gobernado polo meu partido, e faise con absoluta normalidade e, sobre todo, se fai con profundo orgullo de saber que estamos contribuindo a reparar, aínda que sexa son unha mínima parte, a injustiza que se cometeu fai agora 90 anos. O Bénega de Ribeira exixe a reparación da pasarela de madeira da praia da Corna. Tras a caída sufrida por unha usuaria, os nacionalistas alertan do mal estado en que se atopan numerosos elementos do paseo, polo que piden que se realice unha inspección para determinar as melloras a acometer. O pasado 7 de agosto, unha muller que paseaba pola pasarela da Corna sufriu unha caída ao ceder unha táboa na rampla de acceso á praia. Tras comprobar o mal estado en que se atopan moitos dos elementos da zona, como madeiras soltas, os nacionalistas alertan dos riscos que supón para a seguridade, máis aínda na época do ano que máis tránsito soporta a infraestrutura. Dicir que estas zonas, as pasarelas, ao final a veciñanza tamén as emprega ao longo de inverno, pero como digo, nesta época do verán, pois é necesario actuar canto antes para que non haxa este tipo de, un pouco pola seguridade dos veciños e das veciñas. A través dunha moción que xa rexistraron no Concello, demandan que os servizos técnicos municipais realicen unha inspección para determinar o estado en que se atopa a instalación e proceder á sustitución das táboas soltas ou rotas. Non só nesta pasarela, senón noutras sendas de madeira que dan acceso a areais do municipio, que tamén se atopan deterioradas ante a falla de mantemento. Estamos vendo un abandono total e absoluto por parte do Goberno do Partido Popular desas tarefas de mantemento que nos demandan os veciños e vémolo nestas pasarelas de madeira. Estamos na Corna, pero tamén poderíamos estar falando da pasarela na zona da Catía, en Aguiño, ou outras, por exemplo, en determinadas parroquias que teñen pasarelas de madeira e que non se fan un mantemento axeitado. Pois remarcar que se siga co mantemento, que xa non só se trata de lecer ou dun embelecemento, senón da seguridade dos veciños e das veciñas. Insisten tamén na necesidade de actuar no vial de acceso á praia que discorre en paralelo ao Piñeiral, posto que presenta graves problemas de accesibilidade. Mellorar tamén o camiño que dá acceso a este areal da Corna, un areal moi transitado non só por visitantes foráneos, senón tamén polos propios veciños e veciñas de Palmeira e, por tanto, queremos tamén que se actúe neste vial de acceso porque hai unhas fochancas considerables e hai problemas de accesibilidade.
Pausa para a publicidade, non marchen. A localidade boirense do Cabo de Cruz rendeuse un verán máis ao mexillón coa celebración da 18ª edición da Festa de Exaltación do Mexillón. Centos de persoas desfrutaron do prezado molusco preparado en 4 especialidades diferentes. Dende a organización apuntan a que se dispensaron máis de 8.000 racións deste produto. A carpa instalada para a ocasión a carón da lonxa quedouse pequena un ano máis. Centos de persoas chegados dende diferentes puntos de toda Galicia e incluso de fora dela achegáronse á localidade crucense para disfrutar da festa de exaltación do mexillón. Dende primeiras horas da mañá, un grupo de voluntarios dirixidos polo chef Xavi Fernández de Chicolino Eventos encargouse de preparar o menú degustación, no que se incluían 4 especialidades diferentes: mexillón ao vapor, en empanada, en vinagreta de cítricos e nube de trufa e por primeira vez un postre, un culán de mexillón e golfo da ría. Nada, un ano máis, cada ano unha innovación. Este ano é o culán, fai 3 días que empezou a nova directiva, a hamburguesa, o cítrico ca espuma trufada. E aquí estamos, un ano máis, con 1.800 personas a repartir mexillón, que é do que se trata de Cabo de Cruz, un produto excelente. O menú resultou todo un éxito. En poucas horas acabáronse as existencias. Dende a organización indicaron que se despacharan máis de 8.000 racións. Sobre todo, as agrupacións de mexilleiros que apostan polo evento, a administración, por parte da Xunta, o Concello de Boiro e Deputación da Coruña, e tamén moi importante a xente que está aquí traballando, que é xente que ven de forma altruista, porque son amigos, familiares, xente que traballa no sector, e está aquí, sin eles non se podería facer nunca este evento. Sí, estaban moi bons, a verdad. Nos vimos todos os anos e sempre repetimos, están boísimos. É unha experiencia que invito a repetir. Desde Palencia con P. Desde Palencia con P. Sí, mejillones al vapor, un poco de empanada, un postre que debe también estar hecho a base de mejillón, nos han dicho. Yo probé todo, estaba todo espectacular, o sea, espectacular. Dime a verdad, probaches o culán de mexillón? Sí, é o máis rico. Sí? Sí. O sea, triunfou este ano o culán? Sí, sin duda. Collemos todo o parque e isto é estupendo. Sabroso e de todo. Estuvo todo moi ben. E non é caro, non é caro. O acto contou ademais con numerosas autoridades, entre elas a deputada provincial Rosana García e o alcalde José Ramón Romero, quen destacou a importancia desta cita para seguir recoñecendo un produto cunha gran importancia no tecido económico da localidade. A verdade é que cada ano vai a máis, van xa 18 anos, salvo ese parón que hubo esos anos, e a verdade é que cada ano nos sorprende, non? Xa van 3 alá, este ano o terceiro ano que de forma consecutiva, e a verdade que ategado de moita xente de fora, e bueno, e dándolle ese valor añadido a este produto, non? Un produto o mellor que temos na nosa ría, e é un produto donde, bueno, o mexillón é o rei, non? Pero a degustación de onte domingo foi o broche de ouro a toda unha completa programación, que incluiu tamén charlas, show cookings e actuacións musicais, así como a ruta de tapas, a base de mexillón, e que se celebrou ao longo de toda a semana pasada nos locais hostaleiros de Boiro, grazas á colaboración do Concello, que aportou os mexillóns para a elaboración das tapas, que de xeito gratuito se ofreceron aos clientes. A Pobra puxo hoxe o broche de ouro a unhas das súas festas grandes. O Carme dos Pincheiros encheu de música e animación o municipio durante toda a fin de semana, cos seus xigantes e cabezudos como emblema destas celebracións. O bo tempo que acompañou durante toda a fin de semana quixo estar presente tamén neste luns festivo na Pobra, que puxo peche as celebracións do Carme dos Pincheiros. Nenos e maiores disfrutaron dos concertos na Alameda, así como os hinchables e a festa da escuma que se celebrou na Praza Alcalde Segundo Durán. A xornada serviu como colofón ao programa repleto de actividades que amenizaron a vila durante toda a fin de semana. Tras arrancar o venres co pregón a cargo dos membros do Club de Atletismo e Deportes Barbanza, o sábado tivo lugar a tradicional cita cos sanjuerguines, mentres que o domingo celebráronse os actos máis solemnes, coa procesión na honra da patroa dos mariñeiros, acompañada, como sempre, pola banda de música da Abrilat, que culminou cunha ofrenda floral a carón dos pantaláns en lembranza dos falecidos na mar. É unha procesión moi emocionante, ademais, bueno, Abrilat
é unha unidade que está moi vinculada a esta procesión e bueno, levanta moita fidelidade incluso entre toda a poboación, non? Estamos encantados de celebrar esta procesión que vai moi unida ao que significa a Pobra e ao mar para a Pobra do Caramiñal. Un ano máis, os xigantes e cabezudos que desfilaron polas rúas durante todos os días de festa atraeron as miradas de veciños e visitantes, converténdose na imaxe máis distintiva dos pincheiros. Pues aquí estamos moi bien, disfrutando das fiestas, dos carnes dos pincheiros e con muchas ganas de seguir ahora. Nos quedan hoy a la tarde y mañana y tarde y a darlo todo, a que la gente disfrute lo que estamos haciendo. Pesan, pero bueno, al fin y al cabo es la esencia del pueblo y lo lleva siempre con alegría todo. Bueno, como sempre hai que facer un pouco o tempo, ir así un pouco máis lento, pero bueno, é un día máis, hai que seguir bailando e que estés cansado, que toca ser da Pobra. Non faltaron as verbenas nocturnas con orquestras de primeiro nivel como a Panorama City ou a Capitol, así como sesións DJs e concertos dos máis variados estilos para todos os gustos. Fin de semana co cabalo como gran protagonista en Meis. O municipio celebrou a súa tradicional Feira do Cabalo, un evento no que se deron cita centos de afeccionados e criadores atraídos pola beleza destes animais. O recinto feiral do Mosteiro acolleu dende primeira hora as distintas competicións morfolóxicas, probas nas que se premiou a planta ou a pureza da raza. Un dos momentos máis agardados foi a exhibición de doma e as probas de trote. Houbo tempo tamén para unha carreira de ponis. Outro dos actos destacados da xornada foi o Paseo Cabalar Santi Cuco, unha proposta que acadou este ano a súa cuarta edición e que serve tamén de homenaxe póstuma a este veciño de Meis. Santiago Abal Cuco, que faleceu a comezos deste 2026, foi un dos grandes impulsores deste evento. Mais alá da parte dedicada ao cabalo, a feira completouse cun gran ambiente festivo, feira con distintos postos de artesanía e venda de material ecuestre e unha variada proposta gastronómica. A Feira do Cabalo está organizada polo Concello de Meis en colaboración coa Asociación Cabalar Ruta Rumba. Cada ano vai medrando un poquinho máis e, bueno, temos que agradecer á Asociación Ruta Rumba que se implica pois para axudar ao Concello para que cada ano pois esta feira sexa unha realidade. Efectivamente, se acercan moitas variedades de razas e ademais desde moitos puntos de Galicia. Eso quere decir que a feira xa en sí é unha data especial na axenda, non, da xente amante deste cabalo. Este sábado 22 de agosto, Cambados acolle unha andaina solidaria en favor de Kogami. A ruta ten unha distancia duns 10 kilómetros, con saída dende o complexo deportivo do Pombal ás 9:30 da mañá ata a Ponte da Illa, pasando por Vilanova e percorrendo a costa cambadesa. O retorno será na Praza de Fefiñáns, que acollerá diferentes actividades para a cativada. Os interesados en participar poden inscribirse a través do QR dos cartéis ou nos teléfonos 620-729-412 ou 666-305-165. O prezo é de 5 euros, dos cales 3 destinaránse a Kogami e os 2 restantes a gastos de xestión. A recollida de dorsais poderá facerse os días 19, 20 e 21 de 9 da mañá a 10:30 no Colexio de Santomé. Tamén o propio día da andaina no punto de saída a partir das 8:30 da mañá. O sea que é moi asequible, é moi llana, pode vir todo o mundo que queira, pode vir meniños, e pouco máis animar a xente a que unha vez máis demostre que Cambados é unha vila solidaria e que, bueno, xunto con deporte, pois sempre facemos actividades así de chulas. Para nós é fundamental este tipo de colaboracións e de actos porque se visibiliza moitísimo o noso traballo, non? Nós somos unha entidade formada por máis de 59 asociacións en toda Galicia que damos servicios a nivel de emprego, de formación, de asesoramento, orientación, de accesibilidade, de atención ás mulleres e menores, de atención diurna, atención temperá, centros de días, centros ocupacionales. Entonces todo isto, pois debido á magnitud de todas as actividades que estamos facendo, pois todas as colaboracións son boas con nós. O ano pasado fixemos o mismo percorrido, tuvemos 150 participantes. Este ano esperamos superar ese número, que a xente se anime. É un recorrido super fácil,
todos poden participar. O ano pasado tiñamos xente moi maior participando que o levou perfectamente, nenos pequenos, e animamos a todos, a familias que se animen e que apoyen esta boa causa que creo que pode axudar moito. Un ano máis a andaina da Santa Compaña celebrada este sábado pasado en Rianxo foi todo un éxito. Nela tomaron parte máis de 1.500 persoas chegadas non só da comarca, senón tamén de fora dela. Dende a organización a cargo da Sociedade Barbantia Roda valoraron moi positivamente a iniciativa que xa se achega ás 10 edicións. A proba iniciouse ás 11 da noite dende a área recreativa de Campo Maneiro en Taragoña para percorrer posteriormente unha ruta circular duns 8 km pasando por enclaves de gran valor paisaxístico e medioambiental, como é o caso do Castro Barbudo ou a Cruz do Raio, entre outros espazos. Pero o atractivo desta andaina radica no coñecido como o Camiño do Vixilante, unha zona de aproximadamente 1 km de longitude na que se concentra un túnel do terror, con decorado e actores que agardan os participantes para meterlles o susto no corpo. A experiencia está para desfrutala, ou se cadra non, depende do medo que teñan. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade desta xornada. Voltamos mañá con máis información. Sexan felices.